Ola, pois moi boa tarde, é un placer e unha honra estar con vos neste encontro virtual que, como sabedes, é o noveno que organiza a Central Unitaria de Traballadoras, esta iniciativa que naceu pois, neste tempo de confinamento obrigatorio, non? Por mor da pandemia que esta crise que estamos a vivir. Bueno, cando apareceron, cando ideamos sacar adiante estes encontros, un pouco para ter un punto de encontro, non? Pero, sobre todo, unha xanela aberta para poder falar de outras realidades e de outras preocupacións poñerlle espazo a outras voces que estaban sendo silenciadas nos mass media, pois non sabíamos que íbamos chegar a facer nove encontros e decidimos pois poñerlle hoxe fin, aproveitando a data do 1º de maio a estes encontros, porque pois hoxe a CUT tiña a expectativa e a intención de sair ás rúas a manifestarse, non? Como fixemos pois durante todos estes anos anteriores. Pero, bueno, como ben sabedes, este 1º de maio está sendo pois unha data de rabia e tamén de tristura para moitas de nós, porque onte o Tribunal Constitucional sacou un auto que validou definitivamente a prohibición dunha manifestación que tiñamos previsto celebrar hoxe nas rúas de Vigo, non? Entón, pois ben está que este encontro estuvera acordado para esta data, porque xa que non podemos estar nas rúas, pois aquí estamos, non? Que tamén para falar un pouco do 1º de maio, o título que tiña e que ten este encontro é As rúas son nosas, o título perdeu un pouco de vixencia temporalmente só, non? Porque a partir de mañá parece que xa nos deixan ir incluso ás terrazas, a pasear, a facer deporte, sin embargo, hoxe non nos deixaron sair a manifestarnos. Bueno, pois un pouco con este contexto, que non era o que nós pretendíamos, pois vamos pois intentar ter unha hora de conversa e de charla cos compañeiros que tiveron a ver estar con nós, non? Temos con nós a Bernardo Maiz, que é historiador e un especialista tamén en sindicalismo, na historia do sindicalismo galego, ten un montón de publicacións, podedes consultar sobre pois, todos os libros que ten publicados, que están por aí. Está tamén con nós Arantxa Vázquez, que está en Gasteiz, é a responsable de políticas transversais de LAB, benvida Arantxa. Temos con nós tamén desde Girona a Benet Salellas, que igual pois nos sona xa moitas porque chupou bastante cámara, pois tamén por desgraza defendendo algo que non había que defender, que foi un dos abogados do Prusés, e tamén exdeputado das CUP no Parlamento catalán. Está con nós tamén o noso secretario xeral, Ricardo Castro. Benvidos a todos e a todas, Arantxa, bueno, vamos a arrancar con estes mimbres, non? Queríamos, pois, xa que estamos nesta data tan importante para a clase obreira, pois queríamos que nos axudarades a facer un pouquiño de memoria e de historia tamén sobre as orixes do 1º de maio, un pouquiño sobre a evolución que foron sufrindo, non? Xa que moitas de nós temos a percepción de que esta data, que era unha data de reivindicación e debe selo, se foi descafeinando un pouco polo camiño, se transformou máis nunha especie de día festivo que moita xente aproveita para facer unha ponte máis larga. E despois, pois, temos o excepcional 1º de maio de hoxe, non? Pero non sei se primeiro, Ricardo, nos podes recordar un poquinho cales foron as orixes do 1º de maio e que evolución foron sufrindo, que evolución foi sufrindo esta data, ao teu entender? Bueno, creo que para facer unha análise máis certera da orixe do 1º de maio e a súa evolución temos aquí a Bernardo con nós, que é un especialista na materia. Eu, se cadra, podo facer unha análise do que significa para un sindicato o 1 de maio, non? Eu creo que o 1 de maio é unha referencia histórica en canto a memoria. A nosa conciencia de clase construíse na memoria, e se perdemos a memoria, perdemos a conciencia de clase. E eu creo que un pouco esa perda da que viñas falando ti nos últimos tempos do sentido primixenio do 1º de maio ven dado por iso, non? Porque hai un interés dende o Estado, dende o control do goberno do capital, en desmemorizarnos, eliminar a memoria para eliminar a conciencia de clase, que é digamos que o cerne da confrontación e da evolución dialéctica da historia, non? Para nós é moi importante o 1º de maio
porque significa iso, decir, todos necesitamos unha referencia sempre histórica e memorística para saber onde vimos e cara onde queremos ir. O 1º de maio, pois recorda os mártires de Chicago, pero enlaza con moitas máis cousas, enlaza con calquera reivindicación que teña a clase obreira, a clase traballadora, para conquerir os seus objetivos. E enlaza sobre todo con que hai unha dialéctica entre o capital e o traballo, e en esa dialéctica é onde nós construímos, pois digamos, as nosas relacións, e onde intentamos conquistar pois os medios de produción, intentamos conquistar a plusvalía e defendernos dos ataques que constantemente nos refire o capital. Se nos fixamos nos últimos anos, sí que estamos vendo que o 1º de maio convertiuse casi nunha ponte, a ver se coincidía, non, pois con un venres, un luns ou un intermedio a fines de semana para poder facer escapaditas, etc. etc. Non, isto ben dado precisamente por ese control ideolóxico que pretende facerse do 1º de maio, como nos seus tempos facía tamén o sindicalismo vertical do franquismo, non, de que construir un 1º de maio pois para festexar outras cousas. Hoxe para nós é un día especial, dicías ti que as rúas, que nos expropiaron as rúas, eu non sei se dices así directamente, pero eu creo que non, que ainda que hoxe estiveran as rúas vacías ou baleiras, penso que están máis cheas que nunca, non? Todo o que pasou onte, o que nos pasou alrededor da nosa convocatoria da manifestación de Vigo, o que viu a significar é que eles teñen medo de que as rúas sean nosas, e nos demandamos que sexan nosas. E se hai un auto do Tribunal Constitucional pois que non admite este recurso de amparo que nos solicitamos ante a sentenza do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, ben dado precisamente porque queren que as rúas non sexan nosas. E o non estaros nas rúas significa que volven ser nosas, que eles non as teñen. Nos queren botar delas, pero siguen sendo nosas, no simbólico e no físico, porque van volver selo. Bernardo, por alusións de Ricardo. Porque me convidaron, vamos a ver. Hai unha pequena contradición na historia do 1º de maio, porque o 1º de maio nace como reivindicación de unha cousa que hoxe pode sorprender, que son os 3 oitos. Pode ser incluso manifestaciones que levan unha pancarta pequena e pon 888, que son as 24 horas. 8 horas para traballar, 8 horas para lecer, 8 horas, etc. Pero que é reprimido desde o primeiro momento. No caso de Galicia, se empeza a producir desde 1891. Pero, por outro lado, a clase proletaria da época o toma como unha festa, o sea, día de reivindicación. Que é curioso a contradición aparente. Salen fora das vilas a celebrar con música incluído o 1º de maio, non? E leva consigo manifestacións tamén, non? Esa orixe. Que pouco a pouco, como Ricardo precisamente sinalaba, a quen tiña o poder sociopolítico económico non lle interesaba nin que houbera 8 horas de traballo agás aos empresarios con maior cabeza que entendían que tiñan unha certa coherencia para a propia productividade da empresa, que é un elemento chocante no seu momento, dentro do que a burguesía empresarial, unha absoluta minoría, e convírtese na reivindicación fundamental. Cando se consigue, curiosamente no caso de Galicia, perdonade, e remato por aquí, o primeiro lugar onde o sector do proletariado consigue as 8 horas de traballo é, curiosamente, onde naceu o movimento obreiro galego, que foi en Ferrol. Son os traballadores do Concello de Ferrol, no momento en que hai un concelleiro socialista, dos 3 primeiros que obtuvo só en España, en 1895, concede inmediatamente o personal municipal do Concello de Ferrol ás 8 horas, en 1895. E despois, ao personal da maestranza, personal de Ferrol, que ni siquiera me perdoen que a pedira, esas famosas 8 horas, non? E den adiante o 1º de maio vai se convertindo, vai dependendo moito de que tipo de goberno haxa en España, en Galicia, no mundo, onde queirades, non? Se convirte nunha festa reivindicativa, festiva, ou nunha festa reivindicativa combativa. Sempre combativa, pero quero dicir, de combate, non? Sabemos perfectamente que, por poñer un exemplo, no ano 9, no ano 12, o século pasado, houve grandes enfrentamentos entre forzas, entre comillas, del orden e o proletariado que coas súas reivindicacións, non? Concretamente en Vigo, por poñer un exemplo, non? E dai chegamos a unha época que non é cousa de ampliar agora, que todo o período que vai no territorio español do 36 ao 77, cando empeza o período que ahora tanta xente reivindica, non? O posterior a ese, que, en primeiro lugar, como coido indicou Ricardo, non só terxiversan o que en principio que é unha festa reivindicativa, se converte nunha festa de Santoral, San José Obrero. E ainda é curioso que xa mañá unha veciña miña me díxome, hoxe é San José Obrero, senón é o día do traballo, tamén.
entendido, non? Entonces, unha señora veciña miña, non? De unha aldea onde vivo, bien. Entonces, foi desvirtuar o movimento, non? O movimento, absolutamente. Nunha época en que o sindicalismo era o sindicalismo único monolítico do Estado, que eran os sindicatos, nunha palabra, non? É diferente cando a partir do paso dos 50 ou 60, da década 1950, 1960, empeza a haber, da man fundamentalmente sectores comunistas, infiltración nese movimento sindical que van levando a outros sitios, nas sindicales, etc. E volve a convertirse, a partir deste momento, despois da longa noite de pedra, que podemos entender que dura hasta os 50, empeza a amencer nese momento, a fines da década dos 50 e primeiros 60, é cando esta reivindicación volve a ser puramente reivindicativa e a palos, porque simplemente a reacción que ten o poder, que ten o poder político en España naquele momento, é reprimir todo tipo de reivindicación o 1 de maio. Non? E chegamos aquí a outra historia moito máis longa. Ben, un pouco por recollendo o que dis, máis ou menos ves a dicir que o 1 de maio foi, pois desde os anos finais do franquismo, utilizado como unha ferramenta antirrepresiva, non? Desde moito antes, ponte 1963, 1962, 1961, non? Despois do que foi, hai dous fitos na historia común que temos os tres nacionalidades que estamos aquí, que foi, no caso de Cataluña, a folga de tranvías de Barcelona, que foi precedida en Ferrol en 1946 coa primeira folga do franquismo, en verano do 46, o que se conoceu aquí como a folga do aceite, unha cuestión de subsistencias, e que ten que ver cunha reivindicación en Baracaldo en concreto. O sea, ves que estamos falando xa a fines dos 40 en dos casos destes. Daquela, sabías perfectamente, digo, eu son o decano, eu fago dentro dos días 70 anos, estou esperando a ver se os fago antes de que cambien as normas de salida ou non. Entonces, sabías perfectamente que no ano 64, 65, 66, cando teña 13, 14, 15 anos, salir o 1 de maio á rúa era os que chamaríamos facer saltos e que iba a ser reprimido, detenido e encarcelado. E o franquismo había na historia do movimento obreiro, había algunhas datas que dependían de territorios que eran reivindicadas como propias. O 1 de maio era en todo o mundo, nunha palabra. E nos lugares como podía ser o territorio español, para ser reprimidos con toda a seguridade. Cando nazo o novo movimento obreiro, que fundamentalmente, o sea, todos os sindicatos que hai na España actual, agás, algúns beberon das orixes de las comisiones de obreros e de enlaces que nacen en Asturias, despois en Galicia, en Euskadi, etc. E daí en adiante é unha festa que tería que ser unha festa, eu recordo no ano 67-68, traballadores do sector naval de Ferrol, que despois de estar currando con a policía con eles, iba a facer xantares, merendas, ás campeiras de preto de Ferrol para celebrar que era o Día da Clase Obrera. Mantense ese tipo de concordia entre reivindicación e festa. Gracias, Bernardo. Tedes unha memoria os historiadores. Claro, antes de sairnos do 1 de maio e antes de que Benet nos dé tamén unha visión sobre esa perspectiva que tes, non? Tamén polo teu oficio, sobre a vulneración do dereito fundamental que nos consideramos. Arantxa igual nos pode, antes de entrar tamén noutras temáticas relacionadas con esta crise, antes nos contabas en privado que supoño que xa o sabe todo o mundo que nos este vendo, que hoxe houbo lugares onde sí que se puido sair a manifestarse, non? Euskadi é unha desas illas nas que nos contaba Arantxa que houbo hasta 22 caravanas en 22 comarcas distintas, non? Creo que de vehículos. Nos podes contar, Arantxa, un pouco como vivistes esta xornada, que sensación vos quedou no corpo, como foi esa movilización? Pues sí, bueno, pues hemos conseguido al final hacer 22 caravanas de coches en 22 comarcas. Han sido en la Comunidad Autónoma Vasca porque en Nafarroa sí que nos los habían prohibido. La verdad es que la sensación ha sido, y eso que llevamos mes y medio en este confinamiento, la verdad es que ha sido una sensación muy ilusionante. Ha habido muchos aplausos desde las casas, de la poca gente que había por la calle.
¿no? Pues emoción. Mucha gente miraba al principio como atónita porque no sabía lo que estaba viendo en ese momento, hasta que mucha gente reaccionó y se ha dado cuenta de que realmente era el 1 de mayo y era una caravana, ¿no? En la que estábamos gritando nuestras reivindicaciones. La verdad es que ha sido muy emocionante y esa sensación de recuperar la calle, la verdad es que ha sido bastante... Bueno, ha sido bueno, muy gratificante, ¿no? Y yo creo que, bueno, y ya habéis comentado, ¿no? Que es todo un sinsentido que hoy no podamos salir a la calle y que mañana podamos salir todos a la calle. Y luego en Nafarroa nos habían prohibido eso y CGT, SK y otros sindicatos tenían convocado un acto en el que solo iban a acudir 6 personas. Y ayer nos llamaron, porque al final ganaron el recurso, nos llamaron y nos invitaron al acto y hemos podido estar en ese acto también y hacer nuestro pequeño homenaje y nuestro pequeño acto, y la verdad es que ha sido, bueno, pues muy ilusionante el poder estar en la calle y el poder ver que se puede recuperar la calle. Benet, bueno, eres o único abogado que hai na sala e ademais eres un gran abogado, non? Especialista en dereitos fundamentais. Como debemos, independentemente, non, da lectura dunha sentenza ou dun auto que é unha pesadilla de 29 páxinas que no fondo, pois, mesmo os que non somos expertas, pois vemos que se repite un discurso facilón que é que a saúde e o dereito á saúde prima sobre o dereito de reunión ou de manifestación, é como unha excusa fácil, non? Que pode entender calquera. Como podemos encaixar, como debemos entender a manobra que está facendo, non sabemos quen, isto é separación de poderes, que pretenden? Que pretenderon dicirnos con que prima a saúde sobre os dereitos fundamentais de reunión e manifestación cando estamos indo a traballar desde o primeiro momento da pandemia sin casco, sin máscaras, sen luvas, sen distancias de seguridade? Que nos están dicindo? Y bueno, yo creo que estamos todos un poco así intentando entender el momento en el que vivimos, ¿no? Y yo creo que una de las pocas cosas que sí que podemos afirmar ya es que lo que tenemos delante es un Estado español que no cambia tampoco en la pandemia, ¿no? Que intensifica también su carácter más represivo y autoritario. Yo creo que en este momento esta protección a la salud va a ser la nueva baza que se va a jugar en nombre del orden público, ¿no? O va a ser un sinónimo, en otros momentos se ha hablado de seguridad ciudadana, ¿no? En otros son conceptos que son como intercambiables, pero que al fin y al cabo son el mismo concepto, que es la protección de las instituciones por encima de todo y por encima incluso de los derechos fundamentales. En España, a diferencia de otros sistemas, defender las instituciones se entiende en contraposición al ejercicio de derechos fundamentales, cuando las instituciones deberían ser en sí mismas protectoras de esos derechos, ¿no? Y si me permites poner un ejemplo, aunque parece un poco utilizado así como que sirve para todo, pero que me parece que en el caso de la sentencia del Procés, precisamente, ¿no? Allí una de las cosas que se discutía era la utilización del espacio público, la utilización de las calles para manifestarse, de los colegios electorales, y al final el argumento que utiliza el Supremo para condenar es la protección del orden público, ¿no? Entendiendo el orden público precisamente como estas instituciones vacías, ¿no? Contrapuestas al ejercicio de derechos fundamentales. Y a mí me gustaría apuntar, ¿no? Para dar un poco de hilo histórico, ¿no? A lo que explicaban los compañeros antes, que este delito de sedición al que hemos sido condenados, en este caso en nuestro juicio, es un delito que en la historia española ha funcionado, digamos, como carta para todo también en momentos de muchísima represión en ese Tribunal de Orden Público que existía antes de que se creara la Audiencia Nacional, y que precisamente una de las modalidades de sedición más utilizadas para la represión franquista fue la huelga sediciosa, porque ejercer el derecho a huelga se entendía precisamente, estaba tipificado como delito de sedición, ¿no? Y para mí es el ejemplo de que al final este orden público es una carta que sirve para todo, que sirve para proteger el statu quo político, que digamos sería como se ha utilizado en el caso catalán, pero que cuando ha convenido sirve también
como protección del statu quo social, porque al final este statu quo político y este statu quo social son la misma cosa, y por lo tanto de lo que se trata en esta protección de la salud, en esta protección del orden público, al final es de proteger el estado de desigualdad de las cosas y este régimen injusto y desigual del régimen del 78. Sí. Bernardo, ¿quieres decir algo? Dos apostillas. Precisamente, empatando co que decía Benet, a Lei de Orden Público de 1959, por la que se creó o TOP, precisamente, ¿no? Decía literalmente que era delito grave el paro laboral colectivo, la huelga, ¿no? Y segundo, en 1960 se considera rebelión militar, nada menos, ¿no? En las huelgas, sabotajes y demás delitos análogos, o sea, equiparan la huelga a un sabotaje, ¿no? Entonces, estamos donde sempre. Estaba indicando precisamente o poder, un determinado tipo de poder, quere manter o control absolutamente sobre a poboación, non admite disidencia. E están aproveitando, precisamente, aí me dá moito medo, porque pasei moitos períodos históricos diferentes, non? Por edade. Este proceso que eu estou apalpando dende o xa dende o goberno do PP indudablemente, pero que agora estou palpando moito máis de evolución legislativa, evolución das libertades, como aproveitando, como indicaba nese aí momento, unha tremenda situación sanitaria, e realmente unha peste, non? Vamos a chamar, e o estado de reclusión no que estamos, que isto permita a limitación enorme, non? Unha evolución política, unha evolución sindical, unha evolución da libertad de expresión, un estamento de evolución da libertad de reunión, etc. E me dá moito medo, porque ademais estamos comprobando o que estamos facendo nós, non? O control telemático, a famosa geolocalización, que na que unha persona tan amante dela como é o actual ministro do Interior, non? Grande Marlasca, eu digo con todo o respeto, que quede claro, non? Porque foi vítima do seu compañero Guevara, que quede claro, non? Entonces, isto me preocupa moito como, non vou entrar outra cosa, como demócrata. O sea, creo que non están respetando o propio orden parlamentario de división de poderes, simplemente, acabamos lo de ahora y acabo con esto que acaba de suceder, ¿no? Que el Pablo Iglesias critica al Poder Judicial y es brum, botas encima de él como si fuera un poder intocable, absolutamente, ¿no? Sería ainda máis intocable o Poder Executivo do que forma parte de Pablo Iglesias, ¿no? Está vendo unha evolución que eleva e remato en dos aspectos fundamentalmente, ¿no? A evolución política das libertades e dentro dese contexto a evolución, que vou utilizar unha palabra un pouco curiosa, da división territorial. O sea, está vendo unha recentralización absoluta. Ademais, con absoluta convicción. Vamos manter o mando único, e hai xente tan dispar como o presidente de Galicia Núñez, o Urcullo, que nos de diferencia estou poñendo en certas cuestións, ou algún outro, deixando aparte o caso catalán, que é totalmente diferente aos anteriores, que dicen que isto é romper o orden constitucional, precisamente, ¿no? Perdón, orden derivado do orden constitucional, ¿no? Autonomías, etc. ¿no? E, perdón, se me alenguei moito. Arantxa, ¿querías comentar algo? Sí, yo una reflexión breve, un poco sobre lo que está pasando todos estos días o cómo estamos viviendo las mujeres este estado de excepción, este confinamiento en las casas, ¿no? Porque se nos está diciendo que estamos aprendiendo mucho, que esta situación nos va a enseñar mucho, ¿no? Pero yo creo que no hay que idealizar esta situación, ¿no? Creo que hay muchas trabajadoras y trabajadores que lo están pasando realmente mal, muchas trabajadoras del hogar que están encerradas en casa, un montón de trabajadores y trabajadoras que no tienen servicios básicos cubiertos, ni de comida, ni de internet, ni de alquiler, ¿no? Que no pueden ayudar ni a aprender a sus hijos porque es falta de medios o porque no comprenden el idioma, ¿no? Y mucho menos pues todas estas mujeres que viven encerradas entre cuatro paredes con sus agresores. Y sin más, yo quería dejar claro un poco pues, que las mujeres estamos muy, muy indignadas con esta situación, que estas medidas que se han tomado, estas medidas tan estrictas que se han tomado sin tenernos en cuenta, bueno, sin tener en cuenta a la sociedad en general, pero sobre todo a las mujeres, que nos han tratado como a seres sin inteligencia y sin capacidad de pensar, ¿no? Como si fuésemos irresponsables cuando ya sabemos actuar y hemos demostrado que sabemos actuar con responsabilidad y que no hace falta ni que manden ni al ejército ni a la policía, ¿no? a
a pasearse y a decirnos qué es lo que tenemos que hacer. Sin más, esa reflexión quería hacer que creo que es importante y que al final queda en evidencia el conflicto que hay entre el capital y la vida. Sí, un pouco porque despois de situarnos no 1º de maio, non, e de reflexionar un pouco sobre este 1º de maio, pois quería ver se podemos entrar un pouco na xestión desta crise actual pois que está facendo o actual goberno, non, que en teoría pois é un goberno pois dos menos desfavorables á clase traballadora, non? Bueno, non sei que perspectiva podedes ter, pero, por exemplo, a Central Unitaria de Traballadoras, a CUT, escolleu para este 1º de maio, cando xa estaba o lema se escolleu coa pandemia xa sobre pois cabalgando, non, sobre todos os territorios, e capital versus vida, non? Porque falamos do Estado, das institucións, da centralización, pero igual tamén a ofensiva sobre a clase traballadora é unha ofensiva puramente capitalista, non? Nese sentido, pois, é crise sanitaria, o feminismo dixo que era unha crise de cuidados, non? Situou ese uso perverso que se fai da linguaxe, non? Que tamén a CUT denunciou que a ministra de Traballo e en xeral o goberno estaba facendo unha utilización perversa da linguaxe, falando de permisos retribuídos recuperables, dicindo que os ERTEs non son despidos, toda esta parafernalia que montaron de ata 3 roldas de prensa ao día, roldas de prensa militarizadas, e ao final, o sea, o confinamento non impediu que a clase traballadora saíse e estea desde o 1º día arriscándose sen EPIs, sen ningún tipo de medida de protección. Eso non lles importou, non? Entón, quería ver se podedes valorar, pois un por un, por exemplo, empezando Ricardo, a xestión desta crise por parte do goberno, e sobre todo no que atinxe a clase traballadora, non? Bueno, xa o dixeches ti, non? E sendo ti responsable de comunicación do sindicato, ben sabes que a hora de elegir un lema para o 1º de maio, unha lenda, eran tantos os puntos que podíamos tocar que o mellor lema que recollía todos era capital versus vida, non? E a oposición do capital contra a vida, non? Que é o que estamos vivindo neste contexto e noutros moitos que se deron o caso, non? Se nós queremos defender unha vida digna, nós entendemos por vida digna non unha digna no sentido do capitalismo, de ter un salario para meternos na roda do consumo. Defendemos unha vida digna con ter todos os servizos cubertos, os cuidados, o traballo digno, o lecer, a cultura, é dicir, para nós eso é a dignidade, non? E iso se opón ao capital. O capital non quere de nós iso, quere traballadores e traballadoras escravas para consumir e seguir producindo negocio para o capital. Entón, de aí o lema noso, non? Se hai capitalismo, non hai vida. É dicir, polo menos non a que pretendemos para a clase traballadora. É outro tipo de vida que xa estamos vendo que non funciona. Despois, o tema do COVID ou da crise sanitaria, eu analizo como un apéndice máis, é dicir, o problema do COVID, agora aquí no Estado español o traduciron nunha situación de bélica, unha situación de guerra, non? Vemos as roldas de prensa nas que hai guardias civís, nas que hai militares, xefes da policía, como se isto pudiéramos combatilo a cañonazos, é dicir, como se non fose un problema sanitario. Despois nos dicen que sí, que é unha crise sanitaria e que non podemos sair á rúa porque é unha crise sanitaria. Pois non, precisamente non podemos sair á rúa porque non é unha crise sanitaria, porque eles non enfocan así, enfocan como unha guerra do capital. Manteñen o dereito ao traballo, claro que manteñen o dereito ao traballo, pero extirpan o dereito dos traballadores e das traballadoras. É dicir, si queren manter o dereito ao traballo, que eu vaya a traballar, que siga indo ao meu centro de traballo en Conserveiras, como se deu aquí na zona sur de Galicia, na que a xente traballa con menos de 1 metro, sin EPI, sin protección ninguna, e inspección de traballo desaparecida, nin sabe, nin se espera, nin quere estar, e aquí o goberno non proíbe nada, pero non temos despois dereito nin a sindicación, nin a manifestarnos, nin a reunirnos, porque iso é perigoso para a saúde. A traducción clara disto é que o único que interesa aquí é a reproducción do capital, e a vida non importa. De aí que nos opoñamos o capital á vida, porque está claro que dende a perspectiva do capital e dende a xestión da crisis nos lo veñen demostrando así, non? Falabas do goberno, cando se dice que menos mal que hai un goberno progresista no Estado español para xestionar esta crise, pois eu teño as miñas dúbidas. Se facemos unha memoria da historia contemporánea, máis contemporánea, foi o Partido Socialista o que se encargou de xestionar
pois as empresas de traballo temporal, a reconversión industrial, a pérdida de todos os sectores productivos a cambio de entrar na Unión Europea, que sabemos que é a Unión do Capital, que non a Unión dos Dereitos dos traballadores e das traballadoras, e agora está xogando ese papel os que viñan a romper o réxime do 78. Eu non hai moito que escoitaban discursos de Unidas Podemos que eles estaban contra o réxime do 78, que esa Constitución estaba superada, que había que ir a un novo réxime constitucional, que había que reformar moitas, e agora están defendendo a Constitución novamente como un documento bíblico. E escoitar a ministra de Traballo, como dicías ti, pervertindo a linguaxe desa maneira, falándonos de permisos retribuídos recuperables. Un permiso, se é retribuído, non se recupera, se non deixa de ser retribuído. Unha situación de ERTE que non é comparable que estás traballando, non? Se cobras un subsidio do Estado non estás traballando. Estás nunha situación de subsidiaria e o teu traballo está suspendido, por eso se chama ERTE, non? É dicir, queren enganarnos e nos enganan constantemente coa linguaxe. A nivel sindical, supoño que noutras centrais está pasando o mismo, recibimos constantemente queixas dos traballadores que asumiron ese discurso de benevolencia do Estado e cando chega a realidade danse de conta de que non é así, non cobran as prestacións, non teñen recursos para o día a día, para pagar os alugueres, para educar os seus fillos e fillas, para alimentarse, etcétera, etcétera. Entón, aquí a controversia está xa non só digamos, na loita entre o capital e o sino está na linguaxe, na mesma linguaxe, non? Na perversión da linguaxe, que é indignante. Sí, porque Arantxa, o sea, recollendo tamén, non, desde ti tamén sindicalista como Ricardo, falabas de, pois, do golpe que lle meteu esta crise, sobre todo as mulleres, non, que xa eran as máis precarias e tamén nesta crise se puxo en evidencia. Sin embargo, tamén se evidenciou, entendemos, non, que había xa un grao de organización bastante maduro no movimento feminista e no sindicalismo feminista, e houve como unha reacción moi rápida por parte das mulleres organizadas, non? En organizacións ou tamén nos sindicatos. E enseguida se puxo o foco sobre a incidencia enorme desta crise sobre as mulleres e parece que dentro do malo que pode haber unha oportunidade, non? Xa, vista a madurez que hai na organización do movimento feminista e no sindicalismo feminista, pode haber algún tipo de oportunidade entre tanta basura? Hombre, pues yo creo fervientemente en ello y creo que sí que hay una oportunidad y creo que sí que es el momento, ¿no? Porque lo que está claro es que, o lo que más claro se está quedando en esta crisis es que con este sistema no vamos a ningún sitio, o sea, no se puede hacer nada con este sistema y que tenemos que empezar ya, ¿no?, a consensuar entre diferentes asociaciones y sindicatos a consensuar una alternativa y a luchar por unas reivindicaciones que nos lleven a construir un sistema más justo, un sistema en el que tengamos, pues, unas condiciones de trabajo, unos derechos sociales dignos y que haya un sistema de cuidados públicos. Bueno, no solo un sistema de cuidados, sino también unos servicios públicos potentes. En Euskal Herria sí se ha creado una mesa de cuidados que es técnica política, que está unida a la coordinadora feminista de cuidados que se ha creado ahora en esta crisis del COVID. Y ahí lo que se ha hecho, lo que estamos haciendo un poco entre todas, entre diferentes asociaciones y con el movimiento feminista, es hacer un diagnóstico real de la situación que estamos viviendo ahora mismo y estamos elaborando entre todas unas alternativas para ir trabajando y luchando poco a poco, todas juntas y luego cada una desde su ámbito, porque una de las cosas más claras que nos ha quedado es que, ya lo hemos comentado al principio, ¿no? Pues es que esta crisis las mujeres ya la estábamos viviendo. Hemos estado en crisis siempre, ¿no? Pero al final esto es una crisis estructural, hay una crisis global de los cuidados. Quedó muy evidente cuando empezó, ¿no?, cuando empezó la alerta. Muchísimas mujeres, o miles y miles de mujeres, fuimos expulsadas del mercado laboral porque ha sido muy fácil para el sistema hacer todo eso. O sea, todos los ERTEs que se aplicaron al principio, la mayoría fueron para sectores feminizados. Y claro, no le supuso ningún tipo de problema porque los despidos o suspensiones de contratos han sido muy fáciles porque éramos al final las que teníamos y las que tenemos las jornadas parciales, los contratos temporales, medidas de conciliación, las que trabajamos en subcontratas.
Y luego al final pues se ha demostrado además que nosotras somos las que estamos trabajando en los servicios esenciales y encima no están cuidando y no están protegiendo nuestra salud. Entonces, bueno, yo creo que es el momento y hay que aprovecharlo para poco a poco entre todas ir construyendo pues, un sistema y ir reivindicando unas reivindicaciones para poder ir llegando a ese sistema nuevo. Quería ir con Benet y después con Maiz, pero pide Ricardo Castro a palabra. Bueno, simplemente por algo que decía tamén Arantxa, non? E que iba en colación co que falábamos antes da linguaxe, é dicir, hai unha curiosidade nesta xestión da crise, polo que preguntabas ti, se lembramos ao ano 2008, cando foi a crise económica, esta última crise económica que falaron do capital, o responsable directo de todo era o mercado, non? Había neutralidade, es decir, aquí non había responsables. O responsable era o mercado, que é un ente neutral, que non sabemos de onde ven e onde está situado, nin ninguén é responsable del. E hoxe en día o responsable de todo o que pasa é o virus, es decir, tamén hai neutralidade. Parece ser que sempre as consecuencias ou as causas do capital veñen da neutralidade, es decir, nunca son objetivas, nunca son analizables. E o goberno, cando dá as súas rodas de prensa, nunca fala con claridade de a que situación nos estamos enfrontando. E nos enfrontamos a unha crise sanitaria que ten as súas consecuencias porque hubo recortes. É dicir, aquí nos últimos 12, 14 anos os gobernos do PSOE tamén e do PP recortaron en servizos públicos constantemente. A Lei 1597, que foi a que permite a privatización indirecta da sanidade, aprobouse no goberno de José María Aznar coa connivencia do PSOE. E esta lei sigue vigente, non a derogou ningún goberno de Zapatero tampouco, seguiu aí, sigue o PSOE no goberno, non se deroga esta lei. Esta entrada pola porta de atrás na sanidade, na privatización da sanidade, é responsabilidade do PSOE e do PP, e agora pagamos as consecuencias. Teñen que falar diso. Non son neutrais as crises, entón temos que empezar tamén a desmembrar as palabras e pedir responsabilidades, porque a crise esta non aparece de nada, si aparece o virus, pero a xestión ten responsables. E hai que asumir esas responsabilidades que as ten que asumir, non? Sí, pois xusto máis ou menos unha pregunta que queríamos facerlle a Benet ou unha reflexión, a ver se podes axudarnos a pensar, Benet, o sea, máis desde a vosa perspectiva pois privilexiada para mal, non? Que ese cerco constante que ten Cataluña, esa represión, non? Que non acaba bueno, tedes unha visión, tedes moito callo, non? E tedes unha visión que nos pode ayudar a abrir os ollos ás demais. Desde a lógica do sistema, en que momento, como deciden e para que e quen decidiría que o que parecía a xestión dunha crise sanitaria se transforme na xestión dunha crise de orde pública? Quen decide sacar a eses señores coas escopetas esas que levan a pasear as rúas de Compostela, de Girona, de Gasteiz? Isto, que lógica impera detrás deste goberno, que ademais era dos menos malos, non? Bueno, yo creo que al final es el ADN que tiene el régimen, ¿no? Es la demostración enésima de que no hubo ruptura con el régimen del 39 y que por lo tanto existe una continuidad de lo que son los valores, la cosmovisión, la cultura en la que se mueve, la cultura jurídica evidentemente, pero toda la cultura institucional en la que se mueve el Estado español, y eso es lo que hace que, yo creo que sin que lo decida nadie, ¿no? Probablemente, y eso es lo más dramático, ¿no? Sino que es la propia inercia del Estado la que lleva a que en el minuto cero, luego se ha intentado como maquillar, enmendar, etcétera, pero en el minuto cero lo que tenemos es una imagen, ¿no? De hombres de uniforme dando ruedas de prensa, yo creo en ese primer momento con dos valores muy claros, ¿no? El de militarización de la crisis y el de recentralización de la crisis, ¿no? Y por lo tanto reaparece ¿qué es el Estado español? Bueno, pues el Estado español es un Estado centralista, unitario. No olvidemos que ese primer fin de semana la campaña política que se paga con dinero público en todos los periódicos del Estado es una campaña alrededor de la idea de unidad, ¿no? De que unidos ganamos el virus y por lo tanto también en un mensaje político muy claro esa idea de centralidad y de unidad del Estado español,
Y todo eso bajo la protección de militares, de policías y de que al final nos demuestra que lo único que puede ofrecer el Estado o lo único que sabe ofrecer este Estado es básicamente esta idea de represión y de control del orden público, ¿no? Y al final yo creo que se demuestra que puede existir una cierta rotación de partidos políticos, pero que esa esencia en lo que es el control del espacio público, el control, ¿no?, de este espacio que nos gusta tanto precisamente, ¿no?, a nosotros como espacio de conquista de derechos y de antagonismo con el poder, pues que al final la gestión que hacen unos y otros pues es la misma, ¿no? Y yo no quiero dejar de recordar, ¿no?, porque antes también lo citaba Mais, ¿no?, que tampoco es una casualidad que el ministro del Interior sea juez, ¿no?, y sea juez de la Audiencia Nacional, y que la ministra de Defensa sea juez y sea juez del Tribunal Supremo, ¿no? Porque eso también nos demuestra, y quizá contestándote ahora a la pregunta que me hacías antes, ¿no?, sobre la cuestión de la separación de poderes, ¿no?, nos demuestra que en un sistema democrático teóricamente formal existe un contrapeso entre los poderes del Estado, ¿no? Uno controla al otro y uno fiscaliza al otro, ¿no? En el Estado español lo que pasa es que todos los poderes van a la una, ¿no? Legislativo, Ejecutivo, Judicial, Defensor del Pueblo, Tribunal Constitucional, Fiscalía, todos a la una, bajo la idea de militarización y control del espacio público y de la idea de unidad territorial, unidad nacional. Yo creo que es evidente, ¿no?, este nacionalismo español que se desarrolla con este gobierno, también PSOE-Podemos, que, y no quiero dejar de decirlo, no ha tocado ni una sola de las leyes. El compañero antes hacía referencia a las leyes de privatización, que son evidentemente importantísimas en la gestión del momento que vivimos, pero en cuanto a la gestión del orden público, ni una sola de las reformas del Partido Popular del 2015, ni la ley Mordaza, ni la reforma del Código Penal, ni la ley de seguridad nacional, nada de lo que tanto se criticó en aquel momento se ha tocado en ni una sola coma, y no solo eso, sino que se ha aplicado ¿no?, bajo las sanciones que se hablan, se dicen que se van a contar a miles, ¿no?, sino a cientos de miles. Por lo tanto, yo creo que al final, y con eso acabo, luego si queréis volvemos con el tema, pero que el Estado español es un Estado que en un momento de crisis se desviste, ¿no?, de todo este envoltorio pseudodemocrático y demuestra que es básicamente lo que necesita el capitalismo para continuar reproduciéndose, que es básicamente violencia, nacionalismo y patriarcado. Vaya. Vamos a beber algo de agua para animarnos, Bernardo, porque Bueno, eres historiador e non tes unha bola de cristal, ¿no?, que ás veces nos gustaría que alguén nos dixera como vai ir a historia antes de que as cousas sucedan, ou que cousas podemos facer para que a historia descarrile, non? Para levar a historia donde nos queremos. O sea, desde a túa perspectiva, despois de tantos libros, de tanto estudar, despois do que acaba de dicir Benet, que o sistema funciona por inercia, que dá igual quen goberne, que parece que é como unha bola, que ao final está detrás o sistema capitalista, non? Que ten ali os seus títeres. En que momentos da historia houbo cambios, houbo descarrilamentos? Que hai que facer desde a perspectiva obreira para sacar este vagón do carril polo que vai o que nos leva, ¿no?, que nos está condenando a levar estas vidas de vivir para traballar? Que podemos facer desde a perspectiva da historia? A historia sírvenos para entender o presente e quizáis para prever algunhas cosas que poden suceder, non? Así que non me pidas que contesto que non podo contestar, porque iba a confundir desexos con ciencia, non? Eu sí que quería analizar unha serie de cuestiones da actualidade presente. Mira, vamos a ver. Eu que son de familia de médicos, estou convencido de que neste orde no que estamos actualmente político, ninguén o podría facer menos mal, entendido, non podría facer mellor que a xente que ten o poder central actualmente. Centrándome fundamentalmente, respetando todo o que me llevo ata o momento que o comparto, non? Desde o punto de vista sanitario, que quede claro. O diferente son outras cuestións de orden público, por exemplo, da militarización. Polo que eu sei, e creo que o sei ben, foi a militarización desas rodas de prensa, que, de feito, a mí molestoume moito que se un general da aviación dicindo que nos teñen que contaxiar valores militares que eu teño, eses valores non militares. Eu sou unha persona moi disciplinada, sou unha persona algo ousada e teño espírito de victoria.
que foi os 3 valores que indicou o general Vilarroya. E todo o demais é o que estaba indicando Benet e se indicou anteriormente, non? Foi unha militarización, pero con 2 aspectos, porque eu teño moitos compañeros de bachillerato incluso que chegaron a determinados cargos militares cos que teño un trato cordial, que quede claro, non? Bien, entonces, eles o que fixeron aquí, intentaron facer, con certo éxito, é que a sociedade civil asimilara que os militares son útiles nun estado de crisis. E nos meteron hasta por las orellas, por todas partes, non? Era tremendo, porque acaba de indicar Benet o das sancións. Eu oí na radio, ás 2 da tarde, que hai en torno a 850.000 sancións de 600 euros para arriba, a maioría deles, e perdonade que utilizo un ferrolanismo, por conachadas, por tonterías. Ben, isto é moi grave, porque temos un Estado, polo tanto, no que unha situación estatal, no que hai prácticamente 1 millón de personas que foron sancionados, bueno, pues por sair de casa, nunha palabra, non? E isto é moi grave. Segundo, quen ten o poder empeñase en demonizar a disidencia, sempre. Pode facerlo de moita maneira. O sistema o reprime, ou oculta, ou ignora, que é unha maneira de reprimir, ou difama, ou minimiza, ou manipula. A plano sindical, por exemplo, falaba outro día eu co Ricardo, non vos dades de conta da maneira de manipular que está vendo que os sindicatos que son sacados a opinar son sindicatos gremiales. Por exemplo, CESIF. Cando, por exemplo, no ensino en Galicia, por poner un exemplo, o sindicato mayoritario é unha central nacionalista chamada Confederación Intersindical Galega. E sacan a xente de AMPE que é un sindicato absolutamente minoritario. Que están sacando a escala estatal? Eu sei como é a correlación de forza sindical en Euskadi e aquí, en Cataluña. Que está pasando? Por que sempre están sacando só ao secretario xeral de comisións e ao secretario xeral da UGT e nunca ven a escala estatal que apareza ninguén da CIGA, ninguén da CUT, ninguén de etc., de LAB, de ELA, etc. Isto é unha maneira de manipular a realidade sindical que está vendo, non? E un aspecto que alguén suxeriu, que creo, para mí polo menos, é o fundamental, non está ninguén con poder analizando que o sistema ten que cambiar. O sistema económico, o sistema de relaciones de clase, o sistema de relaciones intersexos, ten que cambiar. Eu oía hoxe pola radio a señora esta del Banco Europeo dicindo con toda naturalidade que o que van é a meter aínda máis cartos nos bancos. Ou va a abrir a villa para os bancos, non? Non están dispostos a cambiar o sistema. Despois, unha pregunta e acabo. Eu que estou vendo que está salindo na prensa normal é que os hosteleiros queren que lles deixen abrir. Non, os sectores laborales, cos que eu trato habitualmente, o que queren é volver tamén ao de antes, porque o sistema que lles dice que hai que facer, volver ao mesmo sistema político, social, de relaciones laborais, etc., que xa había, e iso non pode ser. É o que fixeron no 2008, e iso non pode ser. Esta é a opinión de ciudadano, non de historiador ciudadano, que quede claro, non? Bueno, ahora xa sabemos que os historiadores non tedes bola de cristal. Non, gracias a Dios. Ricardo, querías retomar a palabra? Sí, eu quería trasladar aos compañeros e a compañeira Arancha tamén, se ten a mesma percepción que a min, por unha cosa que decía ahora de Bernardo do exército, non? Que está intentando pois dar unha imaxe de utilidade civil para o exército, non? Mais ou menos foi a lo que dixeches, pero eu teño a sensación, non sei se é miña, só eu estou xa rondando a conspiración, a conspiranoia, se é a sensación de que non se trata só de mostrar a utilidade do exército, das forzas e corpos de seguridade, sino de lavarlle esa imaxe, de crear unha sensación entre a poboación de que son amigos, de que están aquí para axudarnos, de que son parte de nós, de que non teñen ese lado oscuro que lles atribuímos en outras ocasións. E eu temo que despois, cando veña o post-Covid, que será unha época de máis recortes que na crise do ano 2008, moitos máis recortes
na educación, na sanidade, pero tamén no mundo laboral. Eu creo que van a precarizar aínda máis o traballo, as condicións das que falaba Arantxa van a ser todavía moito peores, e vai ser a situación moito máis caótica, e teño a sensación de que pensan que con este lavado que están facendo as forzas e corpos de seguridade do Estado conseguirán que cando cheguen eses momentos nos saíamos á rúa e resulta que non os miremos como inimigos ou que pensemos que non nos van a pegar. E eu quero recordar, quero que quede aquí claro, que nos pegaron hai 15 días, cando salíamos a defender esa sanidade pública, e nos van a repartir por todos lados, cando acabe esta situación intentemos recuperar os nosos dereitos ou mantelos, tan siquera, non? Entón creo que ese mensaxe temos que empezar a dalo. Eu non quero que teñolle pánico a esta sensación que teñes cando ves aplaudir a alguén polos balcóns, a uns militares ou as forzas de corpo de seguridade do Estado, a min saenme urticaria, non? Entón eu creo que esta mensaxe hai que transmitila, que estes están aquí para o que están, non para defender o poder civil, sino para defender as condicións capitalistas, e vamos ter que chupar deles de novo, non? Pero ademais é que crearon un pequeno conflito que non está trascendendo. Colocar a UME, o militar de emerxencia, non? En todo tipo de cousas, como se fora os únicos que están facendo determinados servicios, está provocando certo malestar en sectores civiles que se dedican ás emerxencias. Porque, aparentemente, o que transmitía a prensa, porque, vamos a ver, é que o Ministerio de Defensa ten uns gabinetes de prensa potentísimos, que inundan os periódicos de información, que non ten ni siquiera o Ministerio de Traballo, pero son moito máis potentes. Controlan o sistema, o centro de transmisións que teñen cerca de Madrid, eu conozo indirectamente, dunha potencia espectacular. Entón, están inundando constantemente o Ministerio de Defensa as redacciones de todo tipo de medio de prensa habitual, están inundando de comunicados de todo tipo. Teñen os servicios de grabación potentísimos que non ten ningún sindicato en España. Entón, esta molestia en sectores que se dedican ao sector de emerxencias noteina, que non negan a validez do traballo que fai esa unidade determinada, que declara. Pero tamén dicen que teñen os medios técnicos, basta velos, calquera documental, os medios técnicos que o Servicio de Bombeiros de Madrid, por pedir exemplo, non tiene. Estou falando xa dunha capital importante. Entonces, isto tes toda a razón, Ricardo, cando dices que queren, e o están facendo tamén na Argentina, supoño que sabedes, que eu vi unha vez unha entrevista a un coronel médico de Xerito Argentino que dicía este é outro exército en relación ao período da ditadura. E aquí están facendo ese mesmo. Que pasa? Que, desgraciadamente, permitiron, e o digo porque me dá incluso pena para o persoal, permitiron a algún destes militares que saíron aí, algún guardia civil, algún policía, que se cobriera de ridículo. E iso foi porque lle ordenaron que fixeran unha serie de cousas. E iso dá máis pena para o persoal. Terminaches, Bernardo. Sí, bueno, a ver, que nos quedan como 10 minutos. O sea, é evidente, xa o mesmo goberno se encargou de dicir casi desde o primeiro día que a situación post-Covid ia ser dramática, non? Xa nos están preparando para casi, non sei se algún xa ofreceron a paga extra de xullo, xa puxeron os que a teñen, os que aínda teñen, xa parece que a xente dá por feito que vai haber recortes, non? Xa nos están preparando para eses recortes, e digo para os que teñen emprego, porque os que xa non o teñen, ou as que nunca o tiveron, non teñen nin papéis, a situación xa eran invisíveis, non? E agora igual ou peor. E, sin embargo, por eso tamén eu intentaba tirar da historia para encontrar luces e camiños de esperanza, non? Tamén porque desde o sindicalismo temos unha responsabilidade e unha razón de ser, que é mudar o estado das cousas, e sabemos que cambiar tumbar este sistema, esas frases grandilocuentes que decimos moitas veces e berramos nas manis, sabemos que é difícil, pero ten que haber ferramentas, non? Tamén vimos xa desas experiencias en teoría frustradas ou parece que frustradas do 15M, pero xa hai como un pozo, hai unha experiencia de organización, non só sindical, porque parte do sindicalismo está docenado e comprado e apesebrado, pero hai outro sindicalismo que ten músculo, que está ademais nas nacións históricas e nas periferias, e hai moito movimento social organizado, con capacidade para dar unha resposta en defensa da clase obreira. Como imaginades
que tipo de resposta se pode dar, non? Desde as nacións históricas, desde o sindicalismo, desde o movimento social, mesmo desde peleando coas armas deles, desde os xulgados, Benet, non? Porque senón, se todo vai ser como o auto do TC, pois xa supoño que xa tiraría desa a toga, non? Entón, ten que haber ferramentas. Con que ferramentas podemos combatir o que xa sabemos que ven, que xa nos avisaron que ven e que volve vir, non? Sobre todo sobre as que xa estuveron padecendo. Que ferramentas temos, Ricardo? Bueno, parece unha pregunta moi complexa, non? Eu vou casi ao manual clásico. Creo que a solución está na conciencia de clase, non? Que cada individuo, cada home e cada muller tome conciencia do que é na clase na que está e polo que ten que pelexar. Recuperar a memoria é o que temos que facer, non? Sobre todo, tentar esquecer que non vamos que vamos conseguir algo dentro do capitalismo, que vamos ser como eles, que vamos a estar en un nivel de vida tal, que o noso objetivo de vida e que a calidade de vida está na capacidade de consumo. Es decir, temos que cambiar os parámetros e os paradigmas polos que vimos gobernando nos últimos anos, non? Creo que se recuperamos esa capacidade, esa conciencia de clase e sobre todo a unidade popular, máis alá de siglas, máis alá de loitas sectarias, máis alá do minifundio que tan propio é do noso país, non caer no minifundismo das siglas, sino intentar buscar ferramentas transversais que unan as distintas loitas. Mencionabas os movementos sociais, eu creo que é moi importante a conexión do sindicalismo cos movementos sociais. Creo que tamén unha cousa que tenemos que analizar nos sindicatos, non? Como caímos tamén nas redes dese sindicalismo burocratizado, en certo sentido, que nos foi desprendendo de cousas que pertencían ao mundo sindical, como a loita pola vivenda, como a loita por outros sistemas de produción, moitas outras cousas que formaban parte da defensa sindical no século XIX e que fomos deixando hacia outras organizacións e centrando o sindical solo na batalla casi xurídica ou burocrática nos centros de traballo. Non hai que recuperar ese sindicalismo no sentido positivo decimonónico e despois intentar buscar esas canles transversais da unidade popular, non? Creo que a única maneira é recuperar as rúas. Sin rúas e sin oposición real nesas rúas non vamos a conquerir nada. Arantxa, Benet, Maiz... Arantxa? Sí. Bueno, yo poco más que decir también, pero bueno, yo creo que también tenemos que reinventar el sindicalismo. Nosotros ya hicimos un proceso en su día, que el otro día creo que lo explicó Koldo en otra de vuestras reuniones virtuales estas. Pero bueno, creo que hay que reinventar el sindicalismo porque está claro que no respondemos a muchos de los problemas que existen hoy en día y que se están creando cada día. Hay muchas realidades que se quedan fuera del empleo y del mercado de trabajo regulado y creo que no llegamos y que tenemos que hacer un esfuerzo para llegar, porque al final, ¿no?, lo que necesitamos es lo que estamos repitiendo una y otra vez, es un nuevo modelo que defienda unas vidas vivibles, ¿no?, que se dice desde el ecofeminismo, que se sitúe el cuidado en el centro, ¿no?, y que reivindique una sociedad libre de violencia machista y un modelo que posibilite también un modelo no discriminatorio. Yo creo que sí que tenemos que tener claro de aquí adelante es que lo que no podemos permitir es que la recuperación sea o que el objetivo se convierta en recuperar lo que teníamos antes. Está claro que los efectos en el mercado laboral van a ser evidentes y que ya aquí por lo menos en muchos ayuntamientos ya han empezado a rehacer presupuestos y que nos enfrentamos pues como después del 2008 a unos recortes muy importantes en las condiciones laborales, en los derechos sociales y en la privatización aún más de los servicios públicos. O sea, si ya vivíamos en una situación en la que se estaba dando una precarización brutal de la vida, pues creo que ahora va a ser mucho mayor. Pero bueno, también, y por ser también positiva, porque bueno, yo en general soy positiva, nos enviaron justo a casa cuando se reforzaba un nuevo ciclo de movilizaciones. Nosotros veníamos de una huelga general, venimos de 2 huelgas feministas muy importantes, que han sido unos puntos de inflexión muy importantes en la historia, de un movimiento de pensionistas muy fuerte,
Y yo creo que, como decía Ricardo, pues que tenemos que recuperar ese camino, el camino de la movilización y asegurarnos también que en todo ese camino podamos llegar a esos colectivos y sectores igual de los que no hemos llegado, esos colectivos que tenemos en los márgenes. Y yo creo que hay que arriesgarse, porque al final lo único seguro es que nos quitarán todo lo que puedan, y eso ya nos lo dice la historia. Así que el único camino yo creo que es la lucha, y ya lo demostramos además después del 2008. En Euskal Herria, además, bueno, existe la Carta Social de Euskal Herria, pero bueno, existe un espacio social y sindical y político que puede dar recorrido a todo esto, y yo creo que, bueno, que hay posibilidades y que además que estamos obligadas también a hacer este camino y a escribir nuestro guión y luchar por un nuevo sistema pues bueno, justo y solidario para todas. Bernardo, ti nos podemos terminar con algunha ferramenta que encontres ti na historia para a esperanza. E despois acabamos contigo, Benet. Ben. Vamos a ver, eu, como me formei, como a maioría xente da miña xeración, nesta parte de Galicia, me formei no Partido Comunista. Vou comenzar con unha frase dun ilustre comunista italiano, Enrico Berlinguer, que decía que el padece unha enfermedade que padeceu tamén, que é o que chama optimismo histórico. Optimismo histórico. Segundo, non temos que retomar a rúa. Se eu digo no sentido literal, volver a tomar a rúa e retomar o poder na rúa. Que os sindicatos, neste caso, os determinados grupos políticos, teñen que cortar radicalmente esta cesión que está vendo a conta de que hai crisis, que se falou aquí larguísimamente. E nesa línea, e concluo, manter as conquistas que se foron conseguindo e manter as libertades que se foron conseguindo. E afondar, correctamente, xa que estamos falando desde tres periferias do Estado Central, en defender por encima de todo o que eu defendo, polo menos, que o dereito de autodeterminación. Porque é a maneira de facer un Estado español, e non me vou meter en tonterías de si federal, confederal, nada, non vou entrar por aí en absoluto, quede claro, ou independencia absoluta para o territorio que así o demande, senón que hai que facer un territorio cunha estrutura absolutamente diferente que a que ten actualmente. E punto. Por lo que a mí respecta. Gracias, Bernardo. Benet. No, bueno, yo creo que ya se ha dicho cuáles son los principales ingredientes, ¿no? de cómo tenemos que empezar a construir este futuro. Yo me quedo, si os parece, con dos ideas. Una, un poco contestándole a Bernardo, sobre que digamos, quizá polemizaríamos un rato. Yo sobre la cuestión de la UME y ¿no? como la militarización y digamos, la utilización del ejército en situaciones de emergencia, yo creo que aquí también la izquierda tenemos que hacer un debate de cómo construimos instrumentos de ayuda mutua, ¿no? Redes de apoyo que puedan suplir, ¿no? este tipo de instrumentos, porque es verdad que al final cuando se producen catástrofes, que a veces se producen, ¿no? Pues al final el Estado asume este papel como que utiliza este hueco, ¿no? Y nosotros deberíamos disponer de suficiente red social horizontal como para tener capacidad para afrontar estas situaciones sin necesidad de que venga el ejército ¿no? a 700 kilómetros vengan a resolvernos estas situaciones. Pero yo creo que sobre todo ahí está la solución, ¿no? Y que al menos tanto el conflicto catalán como la cuestión feminista nos han puesto encima de la mesa en estos últimos años, como esta construcción de redes, ¿no? Desde abajo, desde esta horizontalidad, desde los barrios, desde las calles, desde la gente que nos conocemos, los centros de trabajo, etcétera, pues podemos llegar a construir instrumentos muy potentes, ¿no? Y que no solo estas huelgas feministas, también en este 2019 hemos tenido 2 huelgas generales vinculadas a la cuestión del proceso independentista, y más allá de que a corto plazo esto no nos haya ofrecido una victoria clara, que es evidente que no, pues yo sí que creo que ha empoderado muchísimo a la gente, ha politizado a sectores muy amplios de la sociedad, y por lo tanto lo que tenemos claro es que siempre que luchamos, a pesar de que no ganemos victorias digamos a corto plazo, todo esto nos refuerza, ¿no? Y nos construye desde esta sociedad civil fuerte, politizada y digamos como actor político frente a este Estado que solo nos ofrece pues, desigualdad, capitalismo y todo lo que hemos ido analizando, ¿no? Por lo tanto, yo creo que el papel de los sindicatos también,
como las organizaciones políticas, las organizaciones sociales, está allí con la gente, autoorganizándose y construyendo, digamos, ese futuro. Moi ben, pois menos mal que tuvemos un final, non? Desde logo que queda moito por facer, hai moito que enfrontar, pero hai ferramentas, ademais desde as diferentes perspectivas que aportades cada un e cada unha de vós, pois máis ou menos se coinciden, non? Nesos lugares comuns, que ao final as veces as solucións son sinxelas, a loita é o camiño, temos que recuperar as rúas porque son nosas e agora mesmo nos teñen confinadas nas casas, están eles, ademais coas metralletas nas rúas, e isto temos que revertelo canto antes e tenemos que saltar dunha vez e tirarnos do balcón se non nos deixan sair e forzar abaixo esa unidade popular, non? Que, como dicía Castro, pois pode ser a que faga descarrilar o vagón desta liña na que nos teñen. Agradecervos a todos e a todas pois neste día festivo que esta horiña que pasamos e despedir, agradecer tamén esperemos que teñamos un grupo de persoas, de compañeros e compañeras escoitando o que falamos, despedir estes encontros virtuais, non? Que naceron con este motivo de confinamento e bueno, pois que non queremos estar máis encontrándonos virtualmente, queremos encontrarnos físicamente nas rúas, ben pegadiños, se pode ser, cando a situación sanitaria o permita. Bueno, agradecerlle a todas as compañeras e compañeiros que foron pasando polos 8 encontros anteriores, nos que falamos da crise de cuidados nos hospitais e nas residencias, falamos da crise de cuidados no fogar, non? Das compañeras invisibilizadas e precarias de sempre, falamos de que ninguén se acordou das traballadoras culturais, falamos do nefasto papel dos medios de comunicación que desde logo non están fornecéndonos a nós a información de servizo público que necesitábamos nesta situación tan complicada, falamos da autodefensa legal fronte a este estado de excepción que non de alarma, falamos con compañeras e compañeiros moi precarios e eventuais que compoñen os servizos públicos, eses que agora se demostraron tan esenciais. Falamos tamén con varias compañeiras sobre feminismo e crise, para todas todo. Falamos este pasado mércores con compañeiros de Portugal e de Euskadi, de internacionalismo proletario, non? Para recordar que xuntas somos máis fortes. Agradecerlle por último a nivel interno pois a Ana Viqueira, a Amaro, a Brais e a Laura Sousa, que estuveron moitas tardes con esta ferrallada técnica, esta atrapallada toda, que demos un curso acelerado agora a todos, nada, deixamos estes encontros virtuais con moito orgullo este 1 de maio, que foi moi complicado para CUT, pero que tamén nos sitúa, nos dá un golpe e nos sitúa